debates nos que pode dar lugar a esta cuestión, máis alá do que hoxe vamos tratar, senón como vamos recibir esta información e vai nos servir para ter un posicionamento se cadra máis matizado ou máis claro. E xa paso a presentar as persoas que nos acompañan hoxe. Bueno, non vou usar o chorete. Eles deciden que os presentemos simplemente como arqueólogos, pero a min chamame, me parece, pero isto é moi subjetivo, de especial relevancia, que no seu traballo lle dá moita importancia precisamente ao que a arqueoloxía nos pode fornecer como sociedade, máis alá de sabiduría, o de coñecemento, realmente a como poder contribuir a conformar a nosa conciencia. A nosa conciencia respecto non só de feitos sociais como este, sino tamén do noso pasado, e como ese pasado se pode revivir no momento actual, se é un pasado máis ou menos reciente. E en ese sentido abordan a arqueoloxía desde o punto de vista comunitario, tamén tendo en conta as comunidades e a xestión que as comunidades poden facer deses achados ou desas investigacións e como xestionalas posteriormente, é dicir, non é condella, non se trata de facer turismo ou de explotalas nese sentido, sino que pode contribuir sobre todo á memoria, a nosa memoria, que é algo moi importante. Obviamente vais a falar da deshumanización, pero vais a falar da memoria, o sea, entonces aquí connosco temos a Suso Allán e a Carlos Otero. E seguramente María Xosé matizará alguna outra cuestión sobre que a mí se me esqueza, os me podo pensar. Teñen, por suposto, unha bagaxe académica e de publicacións impresionante que está na página do Ateneo, en parte, en poquinha parte, pero que podedes consultar aí e non nos vou cansar con ese relatorio. E, por suposto, non podía faltar na charla de hoxe a nosa amiga, compañeira, respetada e querida, María Xosé, que, ademais, na súa trayectoria xornalística, política e literaria, aborda esta cuestión da absolución, e que nos pareceu a persoa máis acaída para acompañar esta mesa e animar, formular con eles unha interacción o máis productiva posible. E sen máis, gracias. Grazas, Amada, grazas a todas as persoas que hoxe estades aquí e grazas aos arqueólogos, que son algo así como unha brigada policial dunha antigüedade nada remota. Eu tampouco vou ocupar espazo, tanto que nos teñen que contar que logo no coloquio, no debate, cando proceda, pois o mellor eu tamén fago alguna pregunta ou alguna consideración. Me parece fundamental que aproveitemos o tempo e seguindo o exemplo de Amada, doulle espazo, intervide en orden que queirades. Eu creo que cando falte media hora para que xa listo, se estáis moi ilusionados, imos vos dar o todo. Parece? Gracias. Por favor. Bueno, vos serán a todos e a todas. Aquí estamos Carlos Otero e eu facendo un dueto arqueolóxico. Queríamos agradecer o convite do Ateneo Atlántico. Carlos e eu somos moi de universidades populares, de ateneos obreiros, ateneos urbanos. Eu creo que aquí onde temos que amosar un pouco o coñecemento que temos, porque a arqueoloxía pensaredes que fala do pasado, pero realmente a arqueoloxía do que fala é realmente do futuro. E nada, queremos agradecer a Amada e a María Xosé a súa presenza aquí hoxe connosco. Realmente, bueno, tamén quería agradecer ao autor deste cartaz, que non lembro o nome, Amada díximo, Nacho, que é Nacho Pérez, maravilloso, moitas gracias, non está aquí presente, pero agradeces este mimo, este garimo e este cariño, e sobre todo é unha cosa moi importante, que nese sentido, por exemplo, xornalistas como Julia Otero, que das nosas, que é de Monforte, ou Francino, fan moi ben, porque a nosa investigación é realmente o que quere fomentar o espírito crítico na cidadanía. É moi fácil o titular de dos arqueólogos escavan puticlús. Tú pos puticlús, para os xornalistas aquí, xa empeza a entrar a xente por internet rapidísimamente. Temos sido xeto, algúns xornalistas perpetraron auténticas entrevistas e querían máis porque nunca na vida lles entraron miles de persoas a seguir a súa noticia. Claro, isto non vai, obviamente, diso. Isto comeza longe no tempo, e aquí estamos Carlos e eu no ano 2004 facendo arqueoloxía normal, é dicir, é moito máis cómodo excavar un castro de 2000 anos, que é un símbolo referente identitario para as comunidades locais, todo o mundo está orgulloso
bueno, do seu pasado castrexo, ou do ouro que extraían os romanos no seu territorio. Aí móvese un cómodamente, non? Son patrimonios confortáveis, non? Os portugueses tamén, pero outra cousa, claro, é achegarse aquí ao presente. Bueno, eu creo bastante no destino, de feito esta foto está tirada en Castelandín. Carlos Otero é bueno, leva 30 anos traballando en difusión e divulgación do patrimonio arqueolóxico, é un dos mellores técnicos de arqueoloxía que neste país. De feito, acaba de chegar de Zas de facer traballo de campo, porque este é un traballo que facemos no noso tempo libre de maneira totalmente independente, inda que, bueno, temos un vínculo académico na Universidade Nova de Lisboa e il no Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, pero, bueno, compre dicir que realmente é un esforzo colectivo o que facemos nós e o que fai a xente que nos invita, nos convida a estes foros. Bueno, pues contamos no público tamén con dúas compañeras da Fundación Terra Termarum de Castelandín, que estiveron aquí neste proxecto de recuperación do castro de Castelandín, a que agradecemos tamén a súa presenza. Ben, Carlos Deu, que nos conocemos de 30 anos, cando éramos máis novos, andábamos polo mundo rural galego, ponlle no ano 97, eu me acordo que Carlos comentaba, fixera a catalogación do patrimonio arqueolóxico dun megaconcello que hai no interior de Lugo, en Friol, e ele comentaba que pasaban días enteiros sen ver a ninguén, xa no ano 1997, que aínda vivía xente no rural galego, non é a debacle demográfica que temos nos hoxe en día. Bueno, pois daquela, cando facemos prospeccións en Galicia, cando empezamos a chegar os xeradores, os parques eólicos, este tipo de historias, de broma, como unha butad, é dicir, para que vexades o naturalizada que está a explotación sexual das mulleres no noso país, porque vexase que desde a infancia nós, e sobre todo como homes, estamos totalmente habituados a aquilo. Entón comentábamos de broma naquela altura, oye, un día temos que facer unha arqueoloxía dos cutículos, verdad? Era, pero en plan, dos machitos así, novos, que, bueno, que creamos unha sociedade machista, patriarcal, heteronormativa, etcétera, etcétera, o que queirades, pero para que vexades como que, ainda a día de hoxe, ao final acabaremos un pouco co impacto mediático do noso traballo e o que opina a xente nas redes. Aquí falábase de memoria, efectivamente recibimos bueno, chamate crítica é algo moi elaborado, non? Pero bueno, hai moitos señoros, ¿no?, que nas redes ou entran nos periódicos son tan frases lapidarias do estilo de que esta, bueno, foi tremenda, dixo, a las putas e los muertos hai que dejarlos en paz, ¿no? É dicir, as mesmas críticas que non fan cando estamos traballando en campos de concentración franquistas, en exhumacións ou en memoria histórica, é a mesma que se fai precisamente no caso da propia explotación sexual. Lóxicamente o tempo muda, o tempo pasa, vai madurando, lóxicamente a sociedade vai mudando en certa maneira, ou algúns sectores da sociedade, e o que nos facía gracia hai 30 anos, pois hoxe non nos fai ninguna gracia, evidentemente, e acabamos facendo esta arqueoloxía da explotación sexual. Como comentou Amada antes, nós non queremos convertir isto, sabedes que a prostitución é un tema que divide o feminismo desde, bueno, as loitas culturais nas universidades estadounidenses a comezos dos anos 80, lóxicamente hai abolicionistas, hai regulacionistas, bueno, hai un amplo abano de posibilidades, hai moitos tipos de prostitución, evidentemente. Nos este sentido abordamos un fenómeno, que é o fenómeno dos puticlús, un fenómeno que surde nun momento determinado por unha consultura histórica que chega con renovacións e cambios a todos os nosos días. Nos estudamos todo diacrónico, é dicir, interpelamos, son ruínas que nos interpelan como sociedade, ¿no? E a arqueoloxía neste sentido é unha ferramenta moi útil, porque fai público aquilo que non se quere ver. É dicir, os puticlús xogan unha doble paradóxico, ¿no? Porque, por un lado, os puteiros manexan ese pacto entre cabaleiros, ¿no?, esa falsa descripción, eso de o que pasa aquí dentro non se comenta, hai unha vontade de invisibilización do que ali acontece, pero por outra volta é un negocio que precisa as luces rechamantes, bueno, ainda nos comentaban aviadores que se guiaban incluso por Galicia polas luces dos puticlús da Terra Chá, ¿no?, que destas luces en plan macro discotequero, ¿no? O sea, para que vexades como realmente son, incluso se convirten en referencias na paisaxe. Eu teño escoitado a paisanos falar das putas como un elemento topográfico. É dicir, non, o ponto de pesca empeza aí, onde empezan as putas e acaba, o que se, en Castiñeiras, non? É dicir, para que vexades como incluso está sancionado simbólicamente desde unha perspectiva de coerción, ¿no?, de explotación sexual da propia paisaxe, ¿no? E como digo, bueno, estive ata o 30 de abril vencellado á Universidade
Nova de Lisboa, sabedes como está a cousa en Portugal tamén, non? Eu cando cheguei ali no ano 2019 os fascistas teñan un % de votos, agora chegan case ao 25%, e a explotación sexual é realmente un tabú, e realmente o feminismo non está contando os seus mellores momentos aí en Portugal. Conto unha anécdota, a comezos dos anos finais dos 70, a comezos dos 80, e digo isto porque a prostitución na Península Ibérica tamén está racializada, é dicir, segundo cifras oficiais da policía, o 90% das mulleres que son explotadas son estranxeiras, que isto xa nos levaría a falar de moitos temas. Bueno, pois en Portugal este fenómeno, cando chegaron as brasileiras, e é impresionante como nestes últimos anos o racismo dunha parte da sociedade portuguesa tamén se ve que contra os brasileiros, que isto xa é alucinante, pero isto, vivino eu, vives en Lisboa, basta con falar con calquer taxista lisboeta. Bueno, cando chegaron as brasileiras a Braganza, houve un movimento de máis, non sei se coñecedes esta historia, foi portada da revista Time, foi o momento das máis de Braganza, que fixeron unha greve, unha folga sexual, exixindo que marcharan as brasileiras dali. É dicir, a culpa non era dos puteiros, obviamente. Este é o estigma da prostitución, e o estigma destas mulleres que son plenamente estigmatizadas. Isto voltou a acontecer aquí na Galiza cando a pandemia. Cando había algún brote de Covid, eu teño visto pancartas en Vimianzo, en Monforte, en Rúas, onde hai pisos e apartamentos, onde a veciñanza lle botaba a culpa ás putas dos brotes do Covid. Isto, bueno, pues hai un pouco para ir abrindo preguntas sobre a sociedade na que nos vivimos. Non temos tantos actos de divulgación. Un dos primeiros que fixemos foi nas Illas Canarias, precisamente en Gran Canaria. En Gran Canaria hai un xactamento arqueolóxico Guanches, sabedes que o nacionalismo canario obviamente adopta os indígenas Guanches como un referente obviamente identitario, e bueno, pois é un xactamento, un asentamento, un espacio doméstico, pero que tamén ten un componente de santuario, é como un símbolo na localidade de Galdar, pois tamén para o nacionalismo canario. Bueno, pois en decembro de 2023 pois convidaronme a dar unha charla sobre o noso proxecto ali. Anunciouse con 3-4 días de antelación, e nas redes sociais do museo xa empezou a xente a entrar a tope, e había xente que dicía que era unha vergonza que se falara deste tema no santuario dos nosos devanceiros, dos nosos ancestros, dos Guanches, e dicir que isto era unha falta total de respeto, de falar de cousas sucias, de cousas feas, neste santuario dos nosos devanceiros. Entón, eu comecei a charla dando a volta precisamente o argumento. Bueno, isto é un puticlub que hai na Nacional 120, con isto da sirenita, las sirenas, isto tamén manexou moito o tardofranquismo a nivel turístico, las sirenas en Viveiro, este tipo de cousas. Bueno, pois eu dei a volta, é realmente o objetivo do noso proxecto. Carlos e eu temos traballado en moitas latitudes, en Sudamérica, en África, en moitos sitios. Temos vivido esa realidade da prostitución en zonas de fronteira, a fronteira de Sudán e Etiopía, por exemplo, que xa non é que sexan non lugares de, como dicía o Maro Ollé, senón que xa, bueno, é o máis abxecto, o corazón das terras de Conrad, non? Entón, damos a volta ao argumento. Realmente, esta arqueoloxía que facemos é precisamente para facer que as subalternas falan, non? Que dicía Spivak, non? É para dignificar precisamente a estas nenas que non falamos dos Guanches, e das Guanches non falamos das nenas indígenas que son prostituídas, que son exterminadas na Amazonía, por exemplo. Eu estive aí na zona do Pará, bueno, é unha cosa escandalosa o que está facendo, é dicir, o mesmo modelo de depredación do territorio e do Amazonas é un proceso de depredación de corpos e de nenas, de rapazas indígenas que se convirten en auténticas desaparecidas sociais, non? E nesa fronteira, con Colombia, con Venezuela, pois existen todos estes megaputiclus nos cais todas estas mulleres son nenas silenciadas, son comunidades en voz, non? Entón, bueno, estes son algúns dos países nos que temos traballado. Esta arqueoloxía o que pretende precisamente dar voz a quen non a ten. Esta fotografía é brutal. Agostinho Iglesias é un fotógrafo fantástico que fixo bastantes reportaxes connosco. Isto é un cuarto dun puticlub no Sabiñao, en Vilatán, onde había tráfico de drogas, explotación
Pero claro, isto incrementaba o PIB local. É dicir, eses mobles que ves aí, ese colchón, pois eso forneceu unha fábrica de mobles que o pai de unha amiga miña, que, bueno, estes son veciños que traballan neste sector. Claro, outra cosa é falar que rapaces que estiveron aí, non? E vedes aí a bandeira brasileira, pois obviamente tamén estamos falando, non é que só sexamos unha sociedade machista patriarcal, senón que somos unha sociedade fundamentalmente racista, non? E isto non gusta dicilo, pero por iso hai que chegarse a este sitio. Como digo, isto non é unha butá, hai un trasfondo académico que ven de lonxe. Nos, bueno, hai outro pontevedrés de pro, Alfredo González Ruibal, actual Premio Nacional de Ensayo, co cal temos a sorte de ter traballado moitísimo. Ele introduciu en España que se chama arqueoloxía do pasado recente, arqueoloxía do pasado contemporáneo, na que estamos tamén aquí metidos Carlos Lleu, é algo que xa se desenvolveu tamén no propio mundo anglosaxón xa hai bastante tempo. Xa nos anos 80, en distintas universidades estadounidenses falábase de como falar da sociedade estadounidense a partir, por exemplo, do estudo do lixo, da basura das clases medias, porque, como dicía Marx, unha cousa é estudiar o que dice a xente que fai, outra cousa é ver realmente o que fai, que eso é o que hai que estudiar. Neste sentido, bueno, pois hai moitísimos temas, por exemplo, os temas dos movimentos migratorios, os refugiados, bueno, pois hai arqueólogos e arqueólogas. Tamén nos formamos aí na Universidade de Binghamton, en Nova York, con Randall McGuire, que é un dos representantes así da arqueoloxía marxista máis importantes do mundo, é reivindicar, pois, precisamente a arqueoloxía como unha ferramenta política. E o que comentaba, eu cando era pequeno, no meu espazo social, onde fui aculturado, tanto na Pobra Brollón como en Pontevedra, pois en Pontevedra e en Capolóbola, pois estaba o Siroco, que o Siroco é un puticlub que ainda pechou o ano pasado. Bueno, é unha arquitectura que, bueno, os puticlubs, os arquitectos do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia falan de feísmo, deste tipo de cousas, que, bueno, non sei, bueno, aquí tedes o feísmo en estado puro, pero, bueno, sabedes algunhas cousillas, como esta porta medio blindada branca que dá un espazo un pouco extraño, ese atrezo, esas fases constructivas, bueno, a este tipo de cousas nos dedicamos tamén Carlos Lleu, pero eu desde pequeno estaba habituado a ver este tipo de paisaxe panorama, ou en Monforte de Lemos, por exemplo, na Rúa Duquesa, que é a Rúa da Marcha, ou era a Rúa da Marcha nos anos 80-90, pois no fin da rúa está o Fani, que é o puticlub que ainda persiste, e, segundo cifras oficiais, hai un incremento do consumo de prostitución na xente nova, que falo xente nova, de xente de 16 anos para arriba, 20, 30, pois nos últimos tempos. Para que vexades totalmente a impunidade, ou por eso facíamos bromas nós, porque era algo totalmente normal. Eu, porque por cuestións familiares non pasei por iso, pero eu teño curvans, que a súa primeira experiencia sexual, obviamente, foi un rito de paso, pois nun puticlub levado incluso por membros da súa propia familia. O pai, o padriño, bueno, creo que estou falando de cosas aquí, hai unha idade media que a xente nova isto non é capaz de entenderlo, pero lamentablemente é o que hai. É que se pasaba nas aldeas, tamén o tema do rural como un mundo ignoto, non, eso era unha cosa totalmente transnacional. Bueno, vou ir moi rápido tamén para pasar tamén a palabra a Carlos, porque, bueno, creo que é interesante tamén o tema metodolóxico, que vexades como desde a arqueoloxía será un registro material que queremos introducir no debate público. Isto é un tema que hai que solventar nos parlamentos, obviamente, e nós como científicos que ímonos facendo unha idea sobre isto, porque isto é moi complicado, certezas aquí ninguna. Nós non vamos decir a xente o que ten que facer evidentemente co seu corpo, ni coa súa vida, como digo, a realidade é moi complexa. Pero temos unha hipótese de partida, é dicir, esas cifras de violencia de xénero no Reino de España, cada ano, que se mantenen, de mulleres e mulleres asesinadas, que levamos xa 40, 50 anos de democracia, como quen di, a que obedece eso? Pois nos creemos que un problema estructural da sociedade española, da sociedade galega, e que probablemente ten algo bastante que ver con o nacionalcatolicismo e coa educación que recibiron os avós e os pais varias xeracións de españois, deses homes mitamos e mitad soldados. Entón, o Frente de Juventudes ou a OGE, que parecen institucións, bueno, que a xente valía xogar ao ping-pong, vale, que sabe un pouco a banalidade do mal, pero foron institucións que imitaron as mesmas institucións fascistas italianas ou musolinianas ou nazis, e modelaron o cerebro de moitas xeracións de españois, e sabedes que as traumas se transmiten de xeración en xeración. O xenocidio que está perpetrando o Estado de Israel a día de hoxe, en grande consecuencia, é unha consecuencia transxeracional da trauma do xenocidio que sufriron eles. Non falta ser tampouco moi
non é unha cosa de loucos que están facendo unha loucura, non, é algo totalmente programado que obedece a unha lógica. Entón, que lógica hai detrás de todo isto? Bueno, pois, isto tens estudado moito desde a antropoloxía, e a Universidade de Vigo é punteira neste sentido, de feito ten unha unidade de igualdade, teñen un proxecto tamén que están mapeando as páxinas web de prostitución, scores, todo isto tamén para sacar as súas consecuencias. Isto sería interesante, ¿no? Contrastar evidentemente os datos que distintas disciplinas van xerando sobre este fenómeno. Águeda Gómez, creo que é a directora de Igualdade, Silvia Pérez, bueno, toda esta xente que leva anos e anos traballando, facendo entrevistas a proxenetas, a vítimas, a puteiros. Bueno, pues realmente en Vigo é un sitio no que realmente temos que aprender moito, porque, bueno, é unha antropoloxía realmente moi comprometida. Ben, unha das consecuencias ou dos resultados do noso proxecto é esa perspectiva diacrónica, é dicir, ver como vai evoluindo a nivel espacial, arquitectónico, todos estes espazos. Este é un fotograma de Asmorga, da adaptación da película de Vilar da novela de Rocamor, de Asmorga, supono que a vistes, e reflexa moi logo que era unha casa de putas, porque se chamaban así, é dicir, toda a tecnoloxía que estamos empregando é a propia do sector, é dicir, non é unha banalidade ou xa por digo que non nos fai moita gracia isto, non, pero isto é o que hai. As casas de putas, a prostitución segue sendo un tabú en Galicia, ata o punto que temos compañeros historiadores contemporaneistas que estudaron a prostitución das galegas que emigraron a Suiza ou a América e que non tiña recursos e que tiveron que prostituirse nos convenzos do seu periplo tal. Eu conozco historiadores que se nega esa realidade, porque é como atentar contra a honra do povo galego, non? Sabes o sesgo aí da muller como conceptualizada, non? Dominada neses discursos, e mesmo de ter problemas para publicar os seus resultados. Isto acontece tamén en Portugal. Na Facultade de Ciencias Sociais Humanas da Universidade Nova de Lisboa, unha compañeira, Tania Casimiro, dirixiu o que viña sendo o traballo de fin de grau a un colega, Afonso Leal, sobre a prostitución en Lisboa no primeiro tercio do século XX. Excavaron unha serie de casas nun gueto de prostitutas e, bueno, pues era sobre a prostitución. Pois era imposible atopar profesores ou profesoras que quixeran estar nese tribunal. Estou falando do ano 2023. Que quixeran estar nese tribunal. Se o peso da Igrexa Católica en España grande, xa non vos digo nada en Portugal. Bueno, volvendo, as casas de puta, pois eso, cercanas ás feiras de Gando, o barrio de Pombal, todo eso que estes alcaldes que coñecedes ven que higienizaron o Papagayo, non? O sea, que temos aí o Pomario de Villalta, maravilloso, con fotografías, non? Bueno, todo ese mundo desapareceu porque era un estigma que había que eliminar eses guetos de prostitución. Bueno, pues moitas desas casas de putas tradicionais estaban aí. Cando surden os puticlubs realmente? Surden nos anos 70. Nos anos 70 en Galicia pasan moitas cousas: transición á democracia, tras o franquismo, emigrantes retornados, xente nova que ven, e surde un novo modelo de masculinidade hexemónica. Os meus tíos bebían cervexa, coñac, moito coñac, viño, pero pouco máis. Nos anos 70 entran moitísimas innovacións que se corresponden con esta peculiar modernidade que vivimos en Galicia. A modernidade chegou con tragaperras, coas motoserras. Un paisano dicía, non, eso foi cando chegaron as motoserras, son referencias cronolóxicas incluso que ten a xente, non? Cando chegaron as portuguesas, e cando chegou a farropa, cando chegou o tabaco rubio americano, e cando chegaron novos hábitos de consumo, como poden ser, por eso a moitos puticlubs ainda lle chaman busquerías, porque chegou o whisky, chegou o vodka, chegaron marcas de tabaco. Hai marcas de tabaco que son máis puteiras que outras, igual que hai cores moi puteiras, non? Ese lila, ese azul, bueno, iba a decir celeste e aquí non é o sitio, pero é unha das cores moi empregadas, violetas, rosa fucsia, este vermellón que ves aquí. A longa distancia un xa pode interpretar que pode atopar un puticlub por este tipo de... As sensacións, o mundo sensorial é importantísimo na experiencia vivida dentro destes puticlubs. Moi rápido. Bueno, entón é o tránsito da tradición á modernidade. Entón os primeiros puticlubs están a rente desas estradas nacionais que se comezan a facer naquela altura e realmente son arquitectura vernácula tuneada. É dicir, un camioneiro, un paisano decide, vou traer aquí un... Eu coñezo casos de compra de mulleres, de compra literalmente. Non, se o astronauta comprou unha muller e tal, como? Vai inventar o que dice, sí, tal. Outro que montou aí un puticlub con dos rapazas, bueno, iba a ben, tal, comprou bastante maquinaria agrícola, e eu lle preguntei, e por que deixaches o negocio? E dice, porque a miña filla de 13 anos empezaba a facer preguntas.
pero é un tipo que ten todo o respeto da comunidade, é dicir, dedicas a outras cousas, tal, pero bueno, é outro negocio, non? Por ese mundo é interesante como estes puticlús son realmente casas labregas que se tunean xa a nivel cromático. Esta é a Casa das Malvinas, que se chamou Malvinas porque abriuse no ano 82 cando a Guerra das Malvinas. Entón, como as máis de Braganza, a chegada dos puticlús xerou unhas tensións familiares enormes e chamaban que nas casas se montaba a Guerra das Malvinas, non? Por eso lle quedou o tema das Malvinas. E agora hai unha referencia mesmo aquí topográfica, non? Este é un puticlú que actualmente é unha cadra, unhas cortes de gando, é dicir, o uso é o mesmo. É dicir, na terra xa temos documentado granxas de polos convertidas en puticlús, e granxas de marraos, de porcos. Os planos que fai Carlos, veredes que son auténticos cárceles e que son barracos lineais que parecen granxas de polos. E dicir, por que? Para meter gando, neste caso mulleres. É dicir, e isto, a arqueoloxía amosa isto. Entón, esta fotografía para min parece bastante espectacular. É o puticlú que se construiu cando se construiu a central térmica de Anllares, en León, no norte, que foi desmantelada agora dinamitada pola transición ecolóxica. O único que perdura ali, unha luna fantasmática a 1000 metros de altura nun páramo, é o pendello galpón puticlú que se construiu durante a fase de obra. E ten dúas fases o puticlú. Esta é a primeira e se construiu, pois eso, coa chimenea francesa, como unha cantina ou como unha casa, como un fogar, non? De paisanos, vedes que a barra lineal, non? Bueno, pois este, o tránsito, ou este puticlú en Vilatán, magnífico, ¿no? Como os depósitos de agua se pintan de rosa, como esos códigos, ¿no? Que queda afastado da nova estrada, entón, bueno, poñemos de club aí, pero bueno, son casas labregas que son realmente performance, ¿no? Para darlle un toque aí do negocio, ¿no? Este, por exemplo, o Soraya, do que falará agora Carlos, está, hai moitos casos de Galicia que o puticlú está ao lado do colexio público. Supoño que será para facilitar xa que algún pai pues, pase a maña tranquilamente co seu carajillo, ¿no? Está a antena de telefonía e está o colexo, isto pasa en Chantada, en Taboa, por moitísimos sitios de Galicia, para que vexades un pouco totalmente a impunidade. E este é o tipo de arquitectura. Hai arquitectos fascinados con esta arquitectura porque a Idade Media é unha referencia para Vox, para Xega, para... hai cousas que estamos vendo clarísimas. O dueto imbatible de Puticlú Mesón, ¿no? El Cid, por exemplo, o Puticlú Vitiza, bueno, ahora se convertiu en outra cosa, pero bueno, todas estas referencias medievais, sabes, aquí como tipo de falla unhas almeas, imitando o pazo que un general franquista construiu con mão de obra escama no corpo, pues para ele era a arquitectura de referencia e tentou, bueno, converter o seu Puticlú por unha especie de castelo, non? Ou despois a como entramos a escala industrial en distintas zonas de Galicia, como empregan as novas empresas de infografía, agora aparecen xa, bueno, o tema dos nomes é moi interesante, non? A modernidade fixo que entrara o inglés como idioma, ¿no? O típico puticlú con apóstrofe, ¿no? Charlie, Pum, o Rix, este tipo de cosas, os propios nomes das rapazas, bueno, claro, que eso pasou a sociedade, Vanessa, Jessica, todo este tipo de cousas dos anos 80, 90, das teleseries, bueno, pues todo isto pasou a realidade. Entón, bueno, nós o que facemos é buscarlle unha lógica socioespacial que é o que facemos os arqueólogos. Eu, agora, dillo a palabra aquí a Carlos, nós temos traballado moito en control de impacto arqueolóxico de obras públicas, ¿no? Entón, cando temos o trazado dunha autovía, nos coñecemos, por exemplo, onde adoitan estar os asentamentos de Edad do Bronce, onde adoitan estar os castros, onde poden aparecer asentamentos romanos, e elaboramos unha serie de modelos predictivos de localización de asentamentos. Vale, despois destes 3 anos empregando estas metodoloxías, non fallamos nunca, prácticamente, o sea, xa sabes onde vai haber ou houbo un puticlú, ¿no? Entón traballamos a 3 escalas, vou moi rápido, a escala macro, a escala de toda Galicia e o Bierzo. O que nos interesa é ver ese mapa de puntos, que temos 120 puticlús mapeados. Claro, tú ves o mapa de Galicia cheo de puntos, e iso damos unha idea de que é un problema estructural da sociedade galega. Non é algo anecdótico que os de Zas lle dan por montar puticlús ou os da Fonsagrada, non. É dicir, é que ves, e aparte, durante décadas, non? Eso xa che dá unha idea do estructural do fenómeno, non? Despois, a nivel comarcal e despois a nivel micro, hai unha serie de asentamentos arqueolóxicos de puticlús que por distintas cuestións, obviamente, que estean abertos, que estean en ruínas, bueno, temos recibido ameazas tamén, é unha cousa complicada, e, bueno, que conserven ben, bueno, que teñan algún aporte. Entón, nesas 3 escalas é onde traballamos. Depois de dar o paso aí, vamos dándonos un pouco a palabra a Carlos.
Gracias por vir. Eu vou insistir en por que estamos aquí. E quero decir que estamos aquí porque somos arqueólogos, precisamente. Os arqueólogos excavamos cousas antiguas, é verdad, descubrimos cousas preciosas, é verdad, traballamos co pasado, é verdad, pero sobre todo nos distinguimos porque co que traballamos é cos obxetos, co materialidade, co que se pode tocar. Nos investigamos e facemos falar a obxetos, a estruturas, a arquitecturas e as escoitamos por unha parte para ver se nos contan algo novo que non sabíamos antes e tamén para ver se o discurso oficial ou o discurso, digamos, público ou o discurso popular é verdadeiro ou non. Sempre estamos traballando neses dous eidos, descubrindo cousas novas ou ben sempre con base na materia, na materialidade, descubrindo se o discurso popular, en este caso, sobre a prostitución, é ou non verdadeiro. E por eso este é un tema como outro calqueira para nosotros. Non nos importa a súa antigüedade, nos é igual, como decías, María José, un prostíbulo en Pompeia ou un que pechou hai 20 anos. É o mesmo, é un xacemento arqueolóxico para nós. É un lugar onde os obxetos falan do cali sucedido. Isto que temos diante, como comentaba Xurxo, é unha distribución espacial de clubes nunha parte de Galicia, non de toda Galicia. Descubrimos, por exemplo, simplemente mapeando os puntos, traballando esta escala sempre material, sempre esta escala física, descubrimos que había como dous modelos de distribución de clubes, non? Algún sempre se pode seguir un modelo xeral, pero basicamente hai dous modelos. O primeiro sería o entorno das grandes vilas e cidades. E comprobamos que eses clubes adoitan estar non tanto nos concellos que son cabeceira, esos serían os clubes, digamos, urbanos, como en concellos, digamos, vamos chamarles marginais ou menos dotados económicamente, que están na periferia deses concellos principais. E que además adoitan ter os locales a menos de 15 minutos da cabeceira da provincia ou da cidade principal. Parece que o puteiro está disposto a desplazarse 10 minutos, máis que nada para que non o vexan, pero a partir de 15 minutos como que perde as ganas. E cos moteles pasa exactamente o mesmo. Ese é un dos modelos. Por exemplo, concellos como Corgo, concellos como Vilaboa, non teñen nada de malo, pero si están acollendo moitos destos locales porque cumplen con esas condicións. Outro modelo básico que estamos descubrindo, que podemos constatar, é a tríada que se den algúns cruces de camiños, algúns nodos de comunicacións na que temos unha parrillada, unha gasolinera e un putín. Tres servicios que se supoñen que do que se sirve determinado tipo de persoas ou profesionais. Isto o podemos documentar simplemente vendo o mapa de distribución dos clubes. Algúns deles, por certo, están abertos en funcionamento e algúns deles, non vamos a entrar en detalle, pois xa pecharon ou acaban de pechar. Pero iso podemos falar logo, non? Do que a vida deste tipo de locais e como, de feito, o negocio de prostitución estamos vendo como a ollos vista está cambiando neste momento. Pero sigamos adiante. Bueno, aquí temos varias imágenes de diferentes clubes nos que están pasando que comentaba Xurxo, non? Como se xoga co imaginario masculino, por exemplo, bélico, non? Colocando dous cañós na porta das palmeras como un referente de virilidade, non sei moi ben realmente o que significa isto, pero funciona en este tipo de sitios, non? Ou, bueno, non sei, mesturando o amor con cousas que non son amor precisamente no clube do corazón do Bierzo, etcétera, etcétera. Sí, bueno, voy a seguir adiante, ¿no? Porque si no, hay modelos que están precisamente en cruces de caminos, estos dos que están. O caso dos moteles, no caso de Galicia, que o que nos conocemos é onde máis se repite esta pauta que vos decía de ubicación entre 10 e 15 minutos da vila ou cidade principal. Xa chegou un momento que íbamos pola carretera e, bueno, ahora é moi fácil contar o tempo incluso con Google Maps, etc. Pero decíamos, bueno, levamos 10 minutos de que salimos de non sei Pontevedra, xa toca que aparezan. E cando pasen 15 ou 20 xa non vai haber máis. Parece que esa é a distancia a que non só o putero, sino o adúltero se desplaza da súa casa, non? O suficiente para que non me vexan, pero non demasiado. Pretencioso. Bueno, eso por suposto, non? Este xogo entre a sordidez e a pretenciosidade, non?
son moi comuns os clubes e os moteles con varias bandeiras, verdes pola cabecera. As bandeiras non son inocentes, non só dan ese aspecto de hotel de 5 estrelas que non é, sino que algunhas delas sirven tamén para que o cliente coñecedor saiba de que nacionalidades son boa parte das mulleres que están ali explotadas. Entón, bandeiras brasileiras, bandeiras da República Dominicana, etc. Parece simplemente un adorno, pero hai un código sórdido detrás. Aí está de Panamá, por exemplo. Bueno, claro, el conocedor dirá, é terrible, pero é así, como se fora. Bueno, aquí temos un mapa xeral de Galicia coa distribución de moitos dos clubes. No caso das cidades xa non podemos poñeros todos porque sería un cúmulo de puntos, ¿no? Pero vedes que, bueno, a simple vista se ve como están concentradas en todas as grandes cidades e ademais alineadas nos principais vías de comunicación. Vou ir un pouco rápido. Aquí temos o mesmo caso, ¿no? Estamos en Santiago de Compostela, que é o puntiño branco que tendes, non sei se se ve o rato, que está aquí no centro, de todos estes locales, primeiro os urbanos, que están xusto na cidade ou no entorno da cidade, e logo estes que están neste entorno que vos decía dos 15 minutos, un pouco alrededor do centro. Bueno, dos nomes dos clubes xa non vamos a falar porque é algo escalofriante, hai algo que, bueno, non sei, un sentido do humor un tanto sobre. En calqueira caso, cando non chegamos onde estes clubes abandonados, onde estes xacementos arqueolóxicos, porque son xacementos arqueolóxicos, ainda que non estean enterrados, nada ten que ver excavar coa arqueoloxía necesariamente. Facemos unha arqueoloxía sin excavar. Nos puticlús é fora deles, é moi habitual. Cando chegamos onde estes locales, o que temos que facer, como se decía, documentar a materialidade do lugar. Documentar non só os obxetos, que obxetos hai e onde están ubicados, sino a arquitectura dese lugar, por exemplo. En perso nos servimos das ferramentas que usamos habitualmente para documentar unha excavación en Pompeia, como decía María José. Son as mesmas, porque o fin é o mesmo. Documentar con precisión actividades humanas, mellor dito, documentar con a maior precisión posible a pegada material de actividades humanas. Entón, por exemplo, levamos a cabo un registro fotográfico exhaustivo e tamén unha fotogrametría digital, e, como sabedes, bueno, pues é un método de facer tanto modelos tridimensionais xeorreferenciados como planos precisos deste tipo, por exemplo, de locales. É un xeito moi áxil de traballar. Aquí, por exemplo, estamos no Club Eros en Lugo. Bueno, procesamos esta fotografía, esta fotogrametría digital, e facemos auténticos mapas, e auténticos modelos tridimensionais destes locais. Porque realmente non só falando deste eido, sino en moitos outros eidos da investigación, lendo un libro sabes unhas cousas, ou entendes unhas cousas, ou sintes unhas cousas. Estando no sitio, sentes e entendes outras cousas, que no caso dos prostíbulos é todavía máis forte. Pero tamén vendo o plano e vendo a distribución das cousas sobre un plano, sobre unha superficie, sobre unha base escalada, enténdense outras cousas máis. Eso vamos a ver agora. Bueno, está o exterior dun dos clubes, probablemente a todo agora o máis sórdido que visitamos, tamén dentro desta escala peorreita que os Oraña. E, bueno, tamén documentamos, por suposto, a parte de fondo. Vedes que simplemente son edificios de bloque de cemento e o interior, bueno, nos amamos a ver. Vamos a ver. Isto é o interior dese mesmo, perdón, do mesmo clube, non? Xa vedes esta barra con pretensións, con Sky e tal, que está no centro do que sería, bueno, todos os clubes son iguales. Teñen unha discoteca bar, non sei como chamarlle, e logo un acceso ás habitacións. Pois esta sería esa discoteca bar con pretensións. Ahora está arruinada, pero pode ver restos de espellos, etc. Bueno, esta sería mesma vista deste modelo digital do blanco e negro desde a parte de dentro. As portas, por suposto, que é o que vedes ao fondo, aquí vedes a porta, generalmente, bueno, eso xa se ve desde fora, as portas sempre teñen algún tipo de sistema de control, de acceso, tanto de entrada como de saída, sempre ten algún espacio ou lugar para que o gorila de turno, bueno, pues controle quen entra, e tamén quen non sale destes locais, non? Porque non só se trata, entendemos, de controlar quen entra aquí, que cliente entra, sino que as mulleres non podan salir, as mulleres que ali traballan. Si vos fixades, si vades mirando os aparcamentos dos puticlubes non son doados de ver, porque igual que son moi visibles e teñen moitas luces, o aparcamento ha de estar detrás rápido porque os clientes non queren ser vistos, claro está. Pero algúns se poden ver un pouco de respirón, a veces que é moi común neste tipo de nos clubes de carretera que hai alguna furgoneta ou un microbús de 9 plazas, 7 plazas aparcado ali.
Eso porque moitas das mulleres que aquí traballan non teñen ni siquiera a liberdade de desplazarse libremente. Entón son movidas nestas furgonetas de un lado para outro. Bueno, máis vistas, vamos a correr un pouco. Isto xa sería a planta dese barco que falábamos. E agora vamos pararnos un pouco máis no que o plano deste club en concreto, porque é bastante explícito. Mirad, aquí hai dúas fases, dous momentos de construcción deste club e de uso. A primeira que está en cor negra, vese ben, verdad? Neste momento, o propietario do clube decide montar, coñece mellor a historia que a mí, pero vou decir en dos palabras, se me confundo me corrixes, decide montar un clube a beira da Nacional, en Benvibre, bueno, xa non. E, bueno, ese club simplemente é un pequeno bar con, ahora veremos as habitacións, con, en este caso, 6 habitacións. 6 habitacións, que son as que pon R, pues son, bueno, as que para unha publicación inglesa, entonces son as rooms do clube. Tiña unha cocina, kitchen, que é a que temos aquí, que ademais de cociña daba paso ao que serían as taquillas e tamén a zona de recepción, digamos, onde se repartían as chaves para, bueno, xa na segunda fase, tamén a cociña se repartían as chaves, digamos, para que os clientes entraran nas diferentes habitacións. Logo había 2 baños para homes e para mulleres, tamén para clientes do clube. Esta é a primeira fase do clube, 6 habitacións. E xa veremos logo alguna habitación que son para poñer os pelos unhas cargas. Nun segundo momento, resulta que empezan as obras da nova autovía, non é así? Entón hai un montón de traballadores de fora traballando por ali polo entorno, e o dono do clube ve a oportunidade de facer máis cartos, entón fai unha ampliación, excelente ampliación, que dá lugar a outras 3, 4, 5 habitacións, unha pequena lavandería, unha zona de recepción un pouquinho máis grande, pero que, como veremos agora, non tan sórdida como a primeira, é máis sórdida que a primeira todavía. Simplemente mete máis habitación, mete máis economía no sitio, non? Pero fai dunha maneira chusca e barata. Logo volveremos ao banco negro. Como vos decía, outra das cousas que facemos é inventariar e documentar os materiais que aquí aparecen, que son para nós materiais arqueolóxicos, nin máis nin menos. Desde un certificado de vacunación antirrábica, que a saber por que aparece dentro do clube, desde aquí esta normalización, ¿no?, da vida dentro do clube, xente que entra e sale como se fora casi a unha farmacia, ¿no? Ou cousas como servilletas personalizadas para o club, os de clube. Claro, a mí cando vou facer un pequeno paréntesis, a mí cando me falan da legalización da prostitución, digo, bueno, pero si xa está legalizada, pero si ti podes ter un prostíbulo solicitar a unha imprenta que te faga unhas servilletas ou te faga un taco de facturas, como temos visto, de traballos de alterne no Club Soraya, onde a unha imprenta se lle pediu que anotara en un taco, bueno, nos documentos, pois, bueno, pois, non sei, chica, onde a chica de baixo, alterne, de baixo cantas copas había, pois, alterne como algo totalmente legalizado na prostitución. Bueno, aquí tenemos a compañero Xuxo facendo parte dese traballo de documentación, porque antes de recoller as pezas hai que ver que tipo de pezas son, se paga a pena velas. E, bueno, por certo, basicamente a cultura material dos clubes que atopamos é moi sinxela a que podíamos esperar. En primeiro lugar, alcohol, cantidades inxentes de alcohol. En segundo lugar, tabaco, moitas caixetinas de tabaco e colillas. En terceiro lugar, música. Tamén podes falar se queres uso do asunto, porque, bueno, dentro deste pretendido glamour parece que a música é importante, determinados autores e determinadas cancións que visten este fenómeno. E tamén, por suposto, medicamentos, antibióticos relacionados coas enfermedades de transmisión sexual e outras cousas menos todavía máis sórdidas, bueno, como colutorios ou medicamentos para ácido úrico, etc. Estos son básicamente os artefactos, os obxetos que atopamos aquí. Solo con eso xa saberíamos, sin ver a arquitectura e sin saber onde estamos, xa saberíamos que estábamos nun prostíbulo, porque non hai máis cultura material que esa. En ese sentido, sí que quero facer un comentario que a nos parece moi relevante. En todos os sitios nos que nos temos traballado, incluso en campos de concentración, sempre a xente que estivo ali quiso deixar alguna pegada de cara. Quiso deixar, non sei, unha chapiña coas súas iniciais, quiso deixar nunha parede un grafiti,
Na idea do ferro nun castro alguén fixo con moito cuidado unha cerámica para que poderamos ver. Hai unha voluntade de deixar pegada. Nos prostíbulos non atopamos nada que nos fale, ou mellor dito, non atopamos nada que sea unha sinal voluntaria das mulleres que aquí traballaban de deixar pegada. Nada en absoluto, non hai un grafiti, se hai grafitis son grafitis modernos, nada ten que ver con esta actividade. Non hai nada personal, non hai nada que te faga sentir que había personas, máis ala de roupa tirada no suelo. Por aquí xa vas a... Sí, bueno, vamos rápidamente porque, bueno, a verdad que empezamos a falar pero, bueno, esta perspectiva diacrónica é interesante. Dice, lo que estamos vendo é que nos anos 70 e 80 o que primaba era o tempo, o espazo sobre o tempo. Estamos falando, por exemplo, do mundo rural galego, ainda moi habitado, por exemplo, na Nacional 120, entre Ponferrada e Monforte, que hai uns 120 km, había uns 40 puticlús nos anos 80. A día de hoxe hai 3 nodos puteiros, o Barco Valdeorras, Villa Martín de la Abadía, no que se concentran 2 ou 3, non? O capitalismo adaptase perfectamente ás circunstancias, non? É dicir, o capitalismo final, en época de crise, cando chegou a crise económica de 2008, o que fixo foi concentrar o negocio. É dicir, é como as pequenas e medianas empresas, todas desaparecen e quedamos máis grandes, non? É dicir, e iso que acontece tamén aquí, non? Entón, agora estamos en unha dinámica na cal o que prima, como decía Carlos, é o tempo sobre o espazo. É dicir, ese fulano que se move en coche en 15 minutos, un exodrona de 15 minutos, vai ao Corgo e volva logo para seguir de marcha ou o que sexa, non? É dicir, e depois hai un terceiro momento que é a pandemia. A pandemia tamén vai modificar o modelo de negocio. A día de hoxe o negocio é 50-50, o sea, 50% en grandes puticlús e o 50% en apartamentos privados e en casas. O cal é curioso, despois desde o século XIX, políticas higienistas baseadas no estima das prostitutas para eliminalas das casas das cidades, e finalmente o neoliberalismo e o capitalismo que fai é que a prostitución volva outra vez ao interior da cidade a estas casas e estes apartamentos que tamén están en grande medida totalmente invisibilizados, ¿no? Neste sentido, a nosa investigación é pionera en España, eso tengo que dicir, pero, bueno, inspiramos tamén en traballos que están facendo colegas en outras latitudes. Por exemplo, en Estados Unidos é moi común o estudo do Far West no século XIX, ¿no? De como se regulan estas cidades construídas ex novo, lo que sei, en Arizona ou todo por aí, pues hai certa tradición anglosaxona nese sentido, pero sobre todo en Latinoamérica están facendo cosas moi interesantes. Por exemplo, Fernanda Karasic está estudando os puticlús das cidades do nitrato de Chile de fins do XIX no deserto de Atacama, que ficaron abandonadas e fosilizadas en a zona máis árida do planeta, e digamos que a arqueoloxía social latinoamericana, pois a verdade é que nos influi moitísimo. E este é o punto. Nunha autovía quedan as escombreiras, quedan os residuos, non quedan os áridos, quedan os refugallos do que moitos chaman agora o antropoceno, non? É dicir, este novo período do mundo no que nos estamos cargando o planeta. Pero destas mulleres, como dicía Carlos, non queda absolutamente nada. Son o que o antropólogo Gabriel Gatti da Universidade do País Vasco, uruguayo, chama as desaparecidas sociais. Entón, realmente, nesta liña, estas son auténticas cartografías do abandono. Vou moi rápido, porque a veces chegamos depois para que haxa debate por lo menos 20-25 minutos. Este, bueno, é blanco e negro, bueno, vedes que é un auténtico galpón que un camionero construíu, por suposto, enganchado ilegalmente a luz, estaba rodeado de arame de espiño. Isto é unha auténtica cadea, é un auténtico cárcere. O dueto Mesón Puticlub, por suposto, é un lugar, está nun terreo liminal. De feito, cando se inaugura a autovía, fica na área de servidumbre, por lo tanto, ao final, bueno, aí incluso topamos, iballe tamén un negocio fulano que incluso tiña un proxecto de ampliación para construir un mesón visado polo arquitecto municipal, e que reuníanse os políticos de Ponferrada. Ponferrada, se sabe, é un pouco caso Nevenca, bueno, todo a élite política corrupta. Bueno, pues este galpón de cemento no medio da nada, e agora, hoxe en día, un dos polígonos industriais máis potentes. Vedes aquí as estacas pro arame de espiño, como se fora un cárcel, como se fora unha auténtica cadea, ¿no? Como vos comentaba, isto ten moito que ver coa construción dese novo modelo de masculinidade. E aquí podemos recuperar incluso a banda sonora. É dicir, isto está pedindo a vernos un documental. De feito, estamos con Ana Marís, que é unha documentalista portuguesa. Estamos a procura tamén de financiación, porque aquí esa experiencia sensorial ten moito que ver con eses tabacos, con esas bebidas e con esta banda sonora. É dicir, aquí, por exemplo, atopamos mesmo
un grupo Caima que imitaban sí, bueno, sí, a Capela, que, digamos, o gran hit era Perfume de Mujer. Perfume de Mujer, tú lees a letra, é a letra dun puteiro que chega ás 3 da mañá a casa, a muller chorando e ao final a muller le perdona, ¿no? La camisa que te planché, no sé qué, no sé cuánto. Bueno, é impresionante a coherencia, non é nada máis putero que Julio Iglesias, es decir, os hits de Julio Iglesias, se vende un videoclip de La Carretera, do ano 97, de Julio Iglesias, bueno, aí está, é o sumum, a sublimación da propia ideoloxía puteira, non? E sabes, son auténticas celdas, como dicía Carlos, delas non fica absolutamente nada. Que fica? Medicamentos, fungicidas, claro, alcoholizadas, drogadas, ácido úrico, é dicir, o único que hai son elementos para o putero, pues, onde colgar a roupa, o papel higiénico co seu rodillo, saber se aporta con un número, porque son números, non aparecen nomes. É dicir, en todos os puticlus que vimos, mirade, non había nin camas, e que este tipo era tan cutre que en 20 anos invertiu nun microondas porque alimentaba as mulleres a base de bocadillos, porque estaba o arquivo do puticlú ali. O sea, accedimos á propia documentación, a sendas, con contacto. Claro, a lei de protección de datos aquí é un problema para a investigación. Pero bueno, é realmente alucinante. Uns pivotes de cemento, un tablo, unha ventaniña de 30 por 30 centímetros. Aquelas mulleres non residían, eran movidas rapidamente, como gando. Temos auténticas historias de terror da pandemia de taxistas levando prostitutas dentro dos maleteiros. O sea, aquí tenense vivido auténticas cuestións. E depois, esta xente tens que imaginar, pues, sobre todo, mulleres extranxeras que teñen os seus fillos o mellor en Latinoamérica celebrando o Nadal, como pasou no Soraya. No Soraya quedou fosilizado a última festa de Nadal no 2007. Fregaron e botaron el Progreso e la Voz de Galicia e ali quedou fosilizado. Entón, claro, igual que nas nosas casas temos a caixa cos adornos navideños, ali quedou con eses papanuéis diabólicos. Bueno, pois aquí, por exemplo, estas mulleres intentaban vivir outras vidas. Entón, delas únicamente ficaban bebidas alcohólicas, pastillas, tal, ou esta revista Pronto que se facía eco da boda da filla da duquesa de Alba. O sea, temos que imaginar a unha muller paraguaya ou brasileira explotada, que non sabemos que foi dela, pues vendo a vida de princesas e de xente rica, ¿no? Como este é o único sitio, nun vertedoiro onde atopamos un dos vestidos destas mulleres, despois, bueno, o cronómetro para os 30 minutos de servicio, hai unha exposición moi boa dun fotógrafo sevillano que se titula 30 minutos. Ata o momento as aproximacións os puticlus sempre foron desde un punto de vista estético, arquitectónico ou fotográfico. Non teñen este discurso que obviamente lle queremos darnos. Aquí tedes a ampliación do blanco e negro visada polo arquitecto municipal. A impunidade era total, non? Bueno, aquí tedes o Soraya, unha granxa de polos, unha granxa de marraos, aquí tamén empregamos drones, facemos fotointerpretación, e é curioso porque é un centro productivo. Cando remata no 2007, o antigo aparcamento sigue producindo. O que produce? Pois o dono permite que se almacenen as touradas dos piñeiros, da repoboación forestal, e despois, na evolución das fotos aéreas que realizou Carlos, isto sigue producindo. Ou son corpos de muller, ou son piñeiros, ou son os fustes dos aerogeneradores. Porque isto é unha zona que na logística galega, no Corvo, é super importante. Entón, isto é o símbolo do antropoceno, é dicir, de como o capitalismo depredador explota corpos de mulleres, explota a nosa natureza, e Altri, pues, é, digamos, a punta do iceberg, ¿no? de todo un fenómeno que está inzando a paisaxe galega que nos amosa esta realidade. Podemos falar da zona cero da Operación Carioca, ¿no? Esa suiza que se cargou tanto contra ela, que probablemente cometeu erros de, non sei, non son abogado, pero que alargaron dali rapidísimamente, ali todo o mundo se librou, elite política corrupta, policía, garda civil, ardeu misteriosamente os 5 días de que fora precintado, bueno, un sitio totalmente alucinante. E xa para rematar, para dar cabida ao debate, porque, bueno, xa vos podemos dar tamén, temos artigos na rede, publicacións, bueno, tedes podcast, bueno, temos feito un traballo de divulgación bastante grande que podedes ampliar un pouco de información. O que nos interesa tamén é como, por unha banda, temos esta naturalización da explotación sexual e nas nosas xeracións, pero tamén nas xeracións máis novas, pero de outra volta, bueno, tamén hai certos relatos contrahexemónicos, non? Entón, nestes sitios, por exemplo, os grafiteiros ou as novas xeracións que fan botellón, que tal, ás veces se identifican, non? Dice que vuelvan as putas, por exemplo, dicían uns aí, non? Ou, por exemplo, pues eso, impunidade da prostitución, ou estas pintadas que podemos ver en algunhas cidades galegas e do Bierzo, non pagas por sexo, pagas por violar, putero pagando tamén estás violando,
Carlos Lleo no Soraya, por exemplo, atopamos hai distintos niveis de ocupación. Cando se abandona o puticlub, entran homeless, diferentes perfectamente a cultura material, non? E os últimos que entran aí son adolescentes, que é curioso, porque hai moitos adolescentes que a súa primeira experiencia sexual ten lugar en puticlubs abandonados, non? O cal non deixa de ser realmente unha auténtica paradoxa. Pois nun deles, unhos rapaces puxeron nunha das habitacións así, bueno, con bastante agarimo parecía os calendarios contra a violencia de xénero da Deputación de Lugo, aqueles calendarios negros, non? E dicir, pero nós creemos que son xestos un pouco para reivindicar iso, non? Cales foron as reaccións a todo este traballo? Bueno, levamos a sección aí no CIZAC, na Televisión de Galicia, que xa sabes que é un medio que está controlado políticamente. Na TVG2 teño que dicir que non tivemos ningún tipo de censura. Foi a primeira vez que se falou deste tema, de moitas cousas de memoria histórica na propia Televisión de Galicia. Tivo un impacto mediático en distintos medios nacionais e internacionais. E nos fixemos isto sobre todo por lo que comentaba antes María Xosé, da pedagogía do terror, non? É dicir, deberían ser visitadas realmente por os escolares, non? E eu creo que isto levamos anos fracasando coas campañas contra a violencia de xénero. É dicir, todos os gobernos que pasaron por aquí, aí están os resultados a vista, non? Entón, nos creemos que esta pedagogía do terror é fundamental, sobre todo, para mudar a realidade. Estos son comentarios na Voz de Galicia ao noso proxecto. Estes señores que están en contra, primeiro que dicen é estos trabajan por la subvención, que é o que se dice sempre en memoria histórica. Dice, patán, non ten ni idea, se non temos un cal, se gastamos os nosos cartos non temos ni... Pero eles pensan xa que non habrá algo máis interesante que gastar el tiempo e el dinero, non? Supongo que tendrán unha buena subvención, non? Dicir, bueno, eso que vos comentaba, a las putas e los muertos hay que dejarlas tranquilas. Bueno, ellos mismos dicen que empezaron como una broma. Esto no es una coña. Curioso que los arqueólogos se dediquen a asuntos de actualidad y no a lo que ocurrió hace siglos. Se ve que la subvención manda. Por lo demás, el reportaje es interesante. Bueno, queda moito traballo realmente, porque aquí hai unha fundamentación teórica, hai unha fundamentación metodolóxica. O que pasa é que estamos facendo público algo que os sectores da sociedade queren que non se vexa. E bueno, isto incluso a nivel electoral, pues, todo este ataque contra o feminismo que se está vivindo desde a ultradereita, o neofascismo, o revisionismo, bueno, pues tamén ten o seu impacto mediático. Como digo, fomos convidados sempre por asociacións feministas ou por Médicos Sen Fronteiras. Isto foi unha charla que temos no Museo Clásico de Asturias, en Cuba Pintada, porque estaba apoiada polo Cabildo de Gran Canaria nunha data no Día da Muller, non lembro agora. Estamos facendo un traballo de divulgación científica tamén. De feito, isto, World Archaeology, unha das revistas arqueolóxicas internacionais máis importantes. Salvaje é unha revista trimestral, e no exemplar do inverno, pois tamén, dos meses de inverno, pois tamén temos aí unha reportaxe moi interesante. Ainda non fomos a ningún colexo, a ningún instituto. En ámbitos universitarios sí que nos chamaron do máster da Universidade de Santiago de Compostela e da Universidade de Salamanca, que os estudantes teñen unha radio, historias de bolsillo. Este é o artigo de hoxe no Faro de Vigo, que é unha opinión de Noa Morozo. Estás aí? Pois moitas grazas tamén, porque complementa moi ben, e bueno, pois é unha revista, claro, efectivamente, non fai falta ser filólogo para saber que as palabras están connotadas políticamente. Había un Víctor Kempeller, que era un filólogo alemán comunista que viviu en Berlín durante toda a Segunda Guerra Mundial, e fixo un libro analizando a linguaxe, os eufemismos que pregaba o réxime nazi. Bueno, pois non podemos facer nada, bueno, sí, pero non o vamos a facer. Críticas totalmente banais, e bueno, pois eu creo que é un torpedo na liña de flotación de unha maneira de estar no mundo que fastidia moita xente, non? Pero que, bueno, poquinho a pouco, gracias ao traballo, a literatura, a artes escénicas, a arqueoloxía, a antropoloxía e o que votades, pois nas eleccións, pois algo mellorará. Bueno, quedan uns 25 minutos, 25 minutos. Non vou entreterme tampouco en preguntas, estaría falando con eles todo o día, toda a noite, pero supoño que entre o público hai moitas cousas que quero que preguntar. Somente comentar dous datos. España é o primeiro país de Europa en demanda de prostitución, e terceiro de todo o mundo.
E este negocio move no noso país máis de 5 millóns de euros ao día. Son datos de 2023 e outro detalle é que xunto co tráfico de drogas e co xogo ilegal, a aportación destas actividades sumou a riqueza nacional 603 millóns dos 12.883 xerais. Simplemente este dato, supoño que ten algo que ver. E tamén que a lei tamén é moi taxativa en materia de combate do proxenetismo, que na realidade, pois francamente, se se aplicase sería moi útil. Pola miña parte, logo se hai tempo, me gustaría dicir algo máis, pero sobre todo quixera darvos a palabra a todas as persoas que se nos acompañades, un saúdo expreso para Ana Mime, pero despois o mellor tamén podo estar un rato con eles. Pero eu pediría que se alguén quere falar, que faga canto antes, para que eles teñan tempo de contestar. Pois, Hola, me acabo de acordar dunha visita, creo que fixe a Arenteiro, e íbanos enseñando, bueno, aquí hai non sei se era unha casa, un templo que pertenece aos templarios. Despois salíamos do povo e aquí hai unha carnicera do século, creo que dixo, XVI. E aquí o puticlub, tamén do século XVI. Non me chamou pouco a atención. O sea, poñían, quedaban as ruínas de pedra. O sea, como, non me acordo se século XVI, século XVI, pero situaron así. Na época en que os arrieiros levaban o viño, pois paraban a comprar na casa de la carnicería e paraban no puticlub. vamos a facer unha serie de preguntas para que eles podan dedicarse... Polo que acabades de contar, é aterrador o que acabades de contar. Pero, bueno, eu vos podo dicir unha cousa. Isto vai unido co cambio climático. Unha de dúas. Ou paramos todo, que facemos limpieza con todo, entón desaparecerá e habrá moita xente que teña que ir ao cárcel, ou o planeta seguirá, pero os humanos se van a tomar por saco. Vamos a fazer outra pregunta, por favor. Moitas gracias. Ou intervención, o que queirades, e cando teñamos unhas cuantas, si está bueno, Fuxeiro pedindo, bueno, ya está aquí. Bueno, moitas gracias polo que existes aquí. Para mí foi unha sorpresa. Non se te escoita, Ahora sí, simplemente por nosotros. Sí. E eu digo, as gracias, tamén foi absolutamente sorpresivo este estudio. Nunca oíra falar de él. E cando me chegou a información, pois dixo que creelo. Queríamos preguntar unha cousa. Falabades dos pisos, da sustitución dos pisos. Como no seu momento as barras americanas foron sustituídas polos puticlubs. Pero hai unha cousa que quería decirvos. Decatástedes que ademais do puticlub que houvese, que atopades estas reliquias, lembrades se alguén vos comentou que o piso onde as mulleres prostituídas en moitos casos non dormían no puticlub, eran uns pisos que estaban perto do puticlub. En Vigo había un piso que só metía ali mulleres preñadas. O proxeneta, un conocido, sabía, como sabían todas as mulleres prostituídas, que as mulleres preñadas eran as que máis atraían os puteros. Entonces, eran mulleres extranxeiras, curiosamente tamén. O que facían que os fillos delas deixaban os mulleres e despois eran adoptados. Non tiñan papeles. Elas aparecían normalmente sen rapaciños, esos bebés na guía, aquí en Vigo. Porque é bastante novedoso isto. Nunca se fala dos clubs de mulleres preñadas para ser violadas polos puteiros. Entonces, quería decirvos isto. Mira, Xurxo, É para gravar. Eu non sei se tides estudiado un pouco, porque a través da arqueoloxía, o que supuso por rural a chegada aos puticlubs das mulleres negras. As mulleres? Negras. Sí, é sinónimo, negras e putas, as negras. Non, pero tú acordaste, sabes, do Alto de San Roque, cando viñeron as primeiras negras de Santa Tabola, houve unha manifestación, sobre todo de xente xubilada, que además iban a buscar o dono no coche, levábamos, e cando viron non tiñan blancas,
fixeron, non volvemos aquí, fixeron unha folga de Vado Caídos e tuvo que ir buscar bancas, además iba a buscar a Ourense e abriu no balneario da ELCE unha sucursal para a xente, porque non lle querían negras, non, todo o que supuxo a cosa negra, a Lión da Monforte, o Xulio, o problema que tuvera o Xulio, tamén, e todo eso veu un pouco por a chegada, porque en canto iban mulleres, en canto iban os homens que ellos sabían con blancas, non pasaba nada, pero se deitaban con negras, había, digamos, a guerra na casa, non sei se... Sí, perfectamente, moitas gracias polas referencias, pero non se fala de eso, ves? Y quisiera contar algo que me ocurrió hace unos pocos años aquí en Vigo. Yo vivo en la zona de Hispanidad y en esta calle hay puticlub, no sé cómo llamarlo, y volviendo de una almacén de Gran Villa con mis dos cosas de compra, pasé por esta calle Hispanidad y en un cierto momento delante de Paloma algo, había un grupo de hombres y una mujer parados sobre la acera, no me dejaron pasar, tuve que bajar sobre la calzada para pasar, y como soy periodista jubilado, imagino que me quedó una cierta curiosidad, entonces me paré a unos 10 metros discretamente, pero uno de los hombres vestido de paisano me vio y me gritó de marchar. Yo no veo por qué, no veí por qué tenía que marchar, me quedé. Y él se acercó y me dijo, si usted no se marcha tendrá que identificarse. Entonces yo, como sé que la policía tiene presunción de veracidad y era noche y no había ningún testigo en la calle, me marché, pero quería contarlo. Aquí outra, que responda que facemos unha segunda ronda e as 9 temos que marchar. A ver, foi moi comentado que nas zonas fronterizas, tipo la Junquera e todas estas cosas, hai grandes prostíbulos para os homens puteiros franceses que veñen. Eu quería preguntar, porque me pareceu ver no mapa que non había moitos na raya entre Portugal e non sei se non puxexe de seu nome, pero quero saber se tamén hai como entre Francia, bueno, se tamén hai trasvases entre Portugal e España. Sí, a ver. Primeiro quería contestarte a ti. Tanto eu vexo, a nivel material, habitacións que non son habitacións, son celdas. Isto xa é unha opinión, celdas como esta, que ten 2 metros de ancho por 3 de longo, non penso en sexo, penso en violencia, a nivel material. Isto é unha celda, isto se non sabes que é un club, o escapa un arqueólogo ou a topa, isto é unha celda, non é un sitio que ni siquiera para practicar sexo. Eu penso xa a nivel personal que o problema da prostitución non é un problema relacionado co sexo, sino coa violencia sobre as mulleres. A xente non paga tanto, eu penso que moitos puteiros non pagan tanto por ter sexo como para exercer unha violencia que lle sale que é gratis. Quería comentarte unha anécdota ao respecto das forzas do orde e a prostitución. Eu teño un amigo que é músico e tal, e bueno, estaban grabando un disco e tal, acabaron moi tarde, estaban grabando un estudio que estaba no rural, e de repente, bueno, o disco quedou ben, a canción quedou ben, estaban moi contentos e xeron vamos a tomar algo para celebralo, e foron sabendo que era un club, foron un club destos, non foron a consumir prostitución, sino foron porque era o único sitio que estaba aberto, e bueno, tomaron as consumicións, e a hora de pagar, pois o precio era moi abusivo, incluso para ser un club, eles sabían onde estaba. Bueno, pois non quixeron pagar, e o dono lles advertiu que entón chamaría a Guardia Civil. E chegou a Guardia Civil, e te obrigou a pagar. E non iban ao calabozo. Eso non foi en 1950, de menos de 10 anos. Sí, bueno, Pazos de Arenteiro é un enclave histórico que o soporta todo, concilianse aí moitos pasados inventados, non? Temos ocasión de traballar ali, pero bueno, no caso da prostitución do século XVI, dubido moito que se conserve un prostíbulo do século XVI, obviamente, pero bueno, en todo caso será un folclore, imaginario colectivo, que sexa, pero bueno, en todo caso hai xente moi igual tamén estudando prostitución en época medieval e moderna en Galicia.
Xosé Sánchez, que é arquiveiro da Catedral e profesor de medieval na facultade, está documentando as torres de prostitución en Santiago de Compostela. É dicir, hai unha historia bastante longa aí. Aquí temos a recta del amor, de Berín Chaves, a velocidade. Bueno, creo que se mantén o Moulin Rouge, que ten a forma do famoso establecemento parisino, que é unha fantasía total, pero moitos xa están totalmente pechados. Cando rematou a fronteira, eso morreu. Como dicía, Carlos e eu estivemos traballando tamén en Castelo do Val, perto da fronteira, noutro proxecto de memoria histórica. Estábamos buscando a uns carrilanos portugueses que foron asesinados por falanxistas en Capó Becerros, zona dura. Deu a casualidade que no equipo éramos todo homes, e ali, me acordo que o día da festa estaba o cura, estábamos da charanga, estaba todo o mundo, e a falar de prostitución, de putas e tal, e nos dixeron que vos non tedes ninguna muller, tedes que ir a Portugal a buscar mulleres. Isto era no 2023. Non, é dicir, e o das portuguesas no imaginario galego segue funcionando porque foron as primeiras en vir nos anos 70 e 80, non? Entón isto é impresionante, como se racializa. Primeiro chegaron as portuguesas, depois chegaron as brasileiras, depois chegaron, coa caída do muro de Berlín, as do leste, depois chegaron as dominicanas, e agora quen chegan? As venezolanas. O que é impresionante, por eso poníamos aí do local ao global, como na terra xa toda a xeopolítica mundial está reflectida aí. É dicir, como as mulleres dentro do capitalismo depredador global antropocénico, pois as mulleres acaban chegando aquí dentro deste mercado de explotación que é alucinante. Isto que estamos facendo aquí hai que compararlo con outras realidades do Estado. Na Junquera hai dos modelos. Claro, é unha zona de tráfico europeo que non ten nada que ver con Berín Chaves, por iso hai grandes puticlubs, pero tamén hai outro fenómeno que é das mulleres que están a beira da estrada co seu sol, a súa sombrilla, que son como cazadoras recolectoras prehistóricas, pero tamén deixan a súa pegada arqueolóxica. Pero un modelo de prostitución que non ten nada que ver con este ambiente disperso galego, pero se vai esa meseta a Madrid, veredes que hai auténticos mega hotéis puticlubs en Valladolid, en Arégalo, por aí, e vais cara ao sur, zonas latifundistas, todo isto, o que hai son mega puticlubs. É dicir, hai unha variabilidade tamén no fenómeno moi grande. Simplemente para dar paso a outro turno de preguntas, isto é moi duro, é dicir, dos 120 puticlubs que temos aquí, se empezas a indagar en hemerotecas, en facer investigación, hai investigacións policiais, na metade deles hai rapazas que denuncian secuestros, maltratos, asesinatos, etc. Vou poner únicamente dos exemplos. O Ninfas, que é o megaputiclub ao lado de Carballiño, fixose famoso hai uns anos porque o fulano este, o proseneta, patrocinou, aparte de patrocinar un equipo de rally, patrocinou un equipo de fútbol, e iso saliu todos as televisións españolas, na Sexta, tal. Ao final tivo que retirar o patrocinio polo escándalo que se estaba montando. Este tipo xa pasou cárcere en Brasil porque o que fai é cooptar a mulleres en Brasil, leválas a Barajas, quitarles o pasaporte, meterles unha débeda que nunca van poder pagar e telas aquí encerradas. Ben, e aquí a policía, en un par de anos, atopou pola rúa a unha das mulleres que estaba ali cunha bata desorientada, andando medio espida por medio aí na contorna de Carballiño, con un brote medio psicopático e tal. Bueno, ao final, claro, volveu para dentro. E esta rapaza resulta que quería denunciar. Bueno, que fixeron con ela? Pois picaron carne, picarona e meterona en contenedores de Sogama. E que hai outra foto aquí que están os contenedores amarelos, verdes, orgánicos, diante do tal, meterona, picarona. Un aviso a navegantes. E outro caso é, na operación Caroca, no Queens, que queda ao lado do Eros, hai unhas baldosas no centro, e isto sabemos por distintas fontes. A xuíza que estaba levando o caso chegou unha información tremenda que a filla dunha das mulleres que estaba ali secuestrada, que era supostamente amante do dono, que tamén se quería ir, que tamén a mataron, está desaparecida. Aconsello ler a última novela de Manolo Rivas, Tras do ceo, que fala un pouco tamén desto, precisamente. Foi un libro que lemos aí poquinho. Tras do ceo, maravilloso, pois eu, desde a circunstancia, pois escribí yo, pero que casualidade que reflicte moi ben todo isto, bueno, xa acabo. Pois nada, pois a filla, a nena desta muller, pois no colexo, na clase de dibuixo, pois mandaron de dibuixar non sei que, e bueno, o que dibuixou ali era... e esa muller está soterrada baixo as baldosas. O sea, Carlos pode ir co magnetómetro e documentar... Por que ninguén pregunta por esta muller desaparecida que hai fontes fidedignas, datos, certezas de que está aí soterrada? E dicir, entón, claro, bueno,
É duro, é o máis abjecto que pode haber. Perdón? Unha última cousa nada máis. Falades de Guardia Civil da Policía. Vamos a ver, que podemos esperar da Guardia Civil cando anela a Asociación Nacional de Locales de Clubs de Alterne e que ten o maior número de clubs por delante e a estación conciliares que otorga o premio á Unidade Central Operativa da Guardia Civil. Os maiores proxenetas Sí, sí. son realidade, Eu teño que falar de algún membro da Policía Nacional, da Unidade de Trata de Blancas, por simplificar que sí que teñen feito un traballo enorme, pero, bueno, curiosamente esta muller cambiou de departamento. Bueno, por razóns tamén obvias, estaba demasiado implicada, non? Vamos a ver, o proxeneta máis conhecido de Santiago, que foi levada tarde aí pouco, a penúltima vez que o liberaron, que non o condenaron, o xuiz non o condenou baixo a promesa de que non volvería a exercer de proxeneta. Estamos a un nivel que parece... Estaría ben decir nombres, porque decimos el proxenete y ocultamos su nombre. Yo creo que todo el mundo tenía que saber eso. Claro, sí, bueno, sí. Para poder despreciar. Claro, a máis salir na prensa, claro. Non hai problema. Este o colleron en Brasil tamén, facendo o que comentaba Xunxo, o sea, secuestrando a mulleres, e o condenaron 11 anos en Brasil e saliu, nada, algunos meses despois. Pero baixo a promesa, como se fora un niño pequeno, que... un pouco serio, non? Eu teño que facermos unha proposta, porque este tipo de traballo que estades a facer está en zonas abandonadas, como moi ben contades en alguna outra información que tiene ocasión de ler, esas rutas desaparecen polo propio crecemento, etc. Pero en cidades como Vigo, por exemplo, nos estamos no en Vigo, na zona de proxenetismo dos anos da movida, que estaba aquí ao lado, no Telmos, nos whisky clubs, estamos moi cerca da ferreiría que estaba entre murallas, a carón do Castelo de San Sebastián e do Arenal. Digamos que é como un triángulo, pero que pasa? Disto xa non queda pegada, porque está dentro das zonas nas que se sigue construindo e demais. Pero hai, non sería o vosso traballo, pero hai persoas que estiveron e que coñeceron e que ainda estiveron nesa actividade. Eu creo que era urgente axudar a documentar, porque non quedan, vos traballades sobre edificios, sobre construccións e sobre esas pegadas que non teñen discusión. Pero temos ainda posibilidade de traballar con mulleres, con homes que coñeceron esa etapa e que poden axudar a complementar desde outro punto de vista, bueno, terrible, esta investigación que vos estades a facer asépticamente, pero sufrindo moito, creo, ao mesmo tempo que gozando co resultado que estades a facer. Só quería facer este apunte, damos outro turno de preguntas, se alguén quere, e se non, que me remate. Se hai por aí máis xente, Se hai máis xente, se non, que rematen eles. Tens a preguntar, se deixas a eles. Eso é o que yo A ti? Vale, pues tengo outra. Era porque remataran el bus. Máis que preguntar, tamén quería, porque vos utilizades o discurso cinematográfico de alguna maneira, non? Citades aí a Torrente, citades a Errá, podríanse citar outras películas que foron moi importantes, no sentido de darlle, de idealizar ou de darlle unha interpretación. Cando vos traballades, que insistides moito nesto, empregades un método científico, tomades nota de todas esas materialidades, pero tamén supoño que moitas veces se traballa coa interpretación, que a veces hai que desmontar, non? Hai que desmontar precisamente para non caer nos sesgos. Eu o que quería é un pouco que comentarades a raíz da comparación entre que vos topades e os relatos cinematográficos, si podedes profundizar aí un par de minutos en esta relación entre cinema e este momento da modernidade no país, non? En eses cambios que trouxo esa modernidade e esa visión deturpada realmente, non? Legitimando a prostitución. Eu só tengo a contar unha cousa. No edificio que eu vivo, que hai dous portales e xente de toda a vida, un día en unha reunión de vecinos descubro que había un piso en que se prostituían mulleres. Iso sí, os vecinos decían que eran unhas señoras moi educadas, pero os puteiros non. Gracias.
Nada, unha cousa moi pequeniña. Citachedes antes un videoclip de Julio Iglesias. Acabo de buscarlo, La Carretera, del vídeo oficial, e acabo de alucinar bastante. Eu lle daría, non sei de que xeito, máis importancia, porque Julio Iglesias pois un campeón desta sociedade. Entonces, creo que resaltar resto pode ser moi interesante, e o resto aconsello que lle busquen en internet. Eu acabo de facelo agora e realmente é increíble. Gracias. ¿Hasta qué hora podemos estar? Hasta las 9. Bueno, Quedan 5 contestamos minutos. el sí. Tengo 30 segundos, o interesante dese vídeo, que ahora nos parece detestable, é que cando víamos no seu momento nos parecía normal. Hai que recoñecer que en eso vamos avanzando. Que ahora nos parezca terrible, ¿no? Porque nos pareceu normal, nos parecía que era algo normal, unha relación entre hombre e muller normal, etc. Contestando a pregunta, a miña opinión, bueno, se hai unha película que detesto é Pretty Woman. O sea, a vida non é así. Exaltación, ademais, bueno, un conto de hadas, etc. Para mí a palabra que máis emprego falando deste tema é sordidez. Para mí é moi importante que os rapaces, como decía Xuxo, teñan claro que aquí hai cero glamour. É un asunto sórdido que só se pode levar a cabo, por decirlo así, cando estás alcoholizado e drogado. O sea, a xente que vai a estos clubes, a maioría están borrachos, os hombres, porque senón é algo que non ten glamour. É unha cosa por a que temos que pelexar tamén, por despojar de todo tipo de adorno algo que é sucio de ser para os hombres, non para os hombres. Bueno, isto dá moito de sí. Este é un podcast que podes ver, escoitar en internet. É unha serie que chama La Historia es ayer, del extraordinario Marcus é o editor. Aquí colabora Alfredo González Rival, e son 2 episodios sobre as nosas investigacións, las relacións puticlús. La Historia es ayer, podelo, creo que está en Spotify, en distintas plataformas, é gratuito. Bueno, está editado de maravilla, bueno, un resumen moi bon. La Historia es ayer, internet. Sí, La Historia es ayer, mirades en internet. E despois, lamentablemente, bueno, nos solicitamos un proxecto con o Estado en Portugal, un programa que se chama Atrae, para que investigadores que estamos no estranxeiro volvamos ao país. Se presentou o proxecto Slaves, que, bueno, foi ben puntuado, pero non deu para o financiamento. Pero ese proxecto, precisamente, o que nos interesa é ampliar o abano do estudo o mundo do cine e da literatura. Entón, a literatura era a partir da xeración do 98 como é abordada a prostitución na literatura española contemporánea, e tamén no mundo do cinema. No cinema poñemos a partir do ano 40 ata a actualidade, porque aí salerían moitas das cosas que seguro que te estira a cabeza e que xeracionalmente incluso se viven, para ver realmente, para tentar explicar esta impunidade e esta violencia de xénero e esta coerción e explotación sexual da muller en España a día de hoxe. Camilo José Cela era un xenio literario, pero bueno, abordaba este tema como abordaba, o sea, o Basta Colero, que se pasou que pagan muertos ou calquera cousa, ou a Taballaclán, a Zorín, bueno, todo este tipo de xente, non? Entón, bueno, queda moito por facer, pero as ciencias sociais e humanidades teñen que traballar xuntas. Nos simplemente non facemos aquí xenográfica ni entrevistamos porque non temos nin tempo nin dinheiro para facelo, pero obviamente hai unhas persoas detrás das paredes. Nos dialogamos coas paredes por ahora, pero isto exixe, lógicamente, paisaxes ausentes que xa non existen, pero que están presentes. Me parece unha idea moi interesante. E facer roteiros na cidade, non? Muchísimas gracias. Insisto a todo o público e sobre todo a vos non só por estar aquí hoxe, por lo que nos contaches, sino por lo que facedes e seguiréis facendo. Gracias, gracias.